O Concello de Rianxo e o Suelo Empresarial del Atlántico impulsan o coñecemento e a promoción do Parque Empresarial que vai camiño de convertirse nun referente na comarca. Se analiza cos empresarios e o Concello novas fórmulas de comercialización para o Parque de Rianxo. A recente venta dunha parcela do Parque Empresarial de Rianxo a Proa Meixa e o próximo traslado de transportes Potel auguran un rápido crecemento do Parque Empresarial de Rianxo, un dos 13 que xestiona suelo empresarial del Atlántico en Galicia. Este parque empresarial, situado a carón da autovía do Barbanza, ten xa o 40% da superficie vendida, con menos de 10 anos de existencia, e conta cunha decena de empresas instaladas. Así o destacou esta mañá a xerente de suelo empresarial del Atlántico, Beatriz Estallo, que mantivo unha reunión co alcalde de Rianxo, Adolfo Muíños, e a tenente de alcalde Carmen Figueira, e outra xuntanza cos empresarios de Rianxo para analizar novas fórmulas de comercialización deste parque. Ah, quero agradecer eh, unha vez máis a hospitalidade do Concello de Rianxio eh, para tratar eh, pois con ilusión por ambas as partes, máis a asociación de empresarios eh, que que estaremos agora, eh, bueno, pois de impulsar un polígono que está enclavado nun sitio magnífico, no que, bueno, que conta con todos os servizos e na que se se nota unha dinámica de movimento como estábamos comprobando agora de asentamento de empresas, de feito Do, bueno, pues acabamos de vender, como sabedes, a Proameixa, tamén se instalarán en breve Transporte Potele, nos acaban de informar que se acaba de dar a licencia a a outra que estaba pendente, por lo tanto, bueno, se vai notar este dinamismo e o que queremos é seguir impulsando eh pois dadas as inercias magníficas que existen entre o concello, entre a SEA e agora estou segura que cos empresarios Na mesma liña falaba o alcalde Adolfo Muiños que tras agradecer a visita de Sestallo Rianso destacou a promoción que se o Concello realiza deste parque empresarial para convertelo nun referente na comarca. Ambas institucións colaboran dotando este parque empresarial dos mellores servizos dende a lumeado led de última seración ata a depuradora propia e videovisilancia neste momento acabamos co bendecía a xerente de de acabar ese momento de de que hai máis parcelas vendidas que parcelas por vender, eh, é unha situación pois pues, tamén que chama a otimismo, pero que efectivamente non nos quita da da mente de que debemos seguir traballando un pouco no que sexa posible para eh mellorar as condicións das das parcelas a situación desde logo é inmellorável a do polígono e do noso parque empresarial o que é o propio polígono goza de todos os servizos polo tanto pode acoller a calqueira tipo de empresa para que se instale nel el e bueno, pois a cuestión é de traballar nesa expansión e a cadar pois que tamén eh, chegue o 100% das, da súa ocupación creemos que efectivamente está chamado a xogar un, un papel importante ao, ao parque empresarial no que o desenvolvemento económico do noso concello, tanto a nivel nivel de eh, mellor emprego, de, de que poida vir xente de fora incluso a, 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 traballar no noso parque, como tamén pasou cos de Rianxo, cando non tiñamos parque aquí, que tuvemos que irnos a traballar a outros parques empresariais da, da contorna, pois que tamén haxe ese fluxo agora, de feito está pasando, que empezan a vir empresas tamén de fora a instalarse no, no propio parque empresarial. A Concelleira de Promoción Económica Mari Carmen Figueira convidou as empresas da comarca a sentarse neste parque empresarial dotado con todos os servizos. Eh, Ainda que naceu en mal tempo, porque era tempo de crisis, entendemos que están moi ben situados, xa deixaron eles, que calquera que queira vir de calquera sector, pois pues, ten aquí, polo visto, por suposto, acolleremos con moito cariño. Tras esta asuntanza, Beatriz Sestallo e Adolfo Muñoz mantiveron un encontro co presidente da Asociación de Empresarios Luís Duro, o secretario da Organización Diego Rodríguez e a técnica Ana Vicente. Ao remate do encontro, Beatriz Sestallo valorou que se trata dunha reunión positiva trilateral, na que se puideron coñecer as demandas dos empresarios e ofreceron as posibilidades de adaptarse ás sus herencias. Os empresarios sinalaron que estudarán a demanda no conxunto da asociación e estarán á espera das demandas que realicen sobre a adaptación de plans de comercialización de SEA no territorio e no polígono de Rianxo, sobre os que teñen moitas expectativas postas. Se analizará así novas fórmulas de comercialización do parque empresarial para favorecer a instalación de empresas nun polígono que roza o 60% de ocupación en menos de 10 anos. O polígono de Rianxo conta cunha superficie bruta de 317.728 metros cadrados e netos de 200.156. Están vendidas 24 parcelas.